O 23 de febreiro comemórase o Día de Rosalía. Dende o Concello de Boiro son moitas as actividades programadas ao longo de todo o mes para celebrar esta efeméride. Ademais do teatro para escolares que se desenvolverá os días 22 e 23, esa mesma xornada pola tarde haberá unha mesa redonda sobre a autora. Pois temos teatro na Casa da Cultura para rapaces dos nosos centros educativos. O primeiro será o do día 22, Buscando a Rosalía, de Raquel Queizás, para nenos entre 5 e 6 anos. E despois, o día 23, temos outra representación, A Viaxe de Rosalía, que é de Teatro Babaluba, para rapaces entre 7 e 8 anos. Isto sempre en colaboración, como xa digo, con nosos centros educativos. O día 23 tamén temos ás 8:30 da tarde no Centro Social unha mesa redonda, onde estará a autoras Charo López e Natalia Carou. O Concello colaborará ademais coa Fundación Rosalía na presentación da publicación Follas Novas, un volume anual monográfico sobre a escritora. Tamén se ofertará unha visita para familias ás instalacións da Casa Museo en Padrón. O Departamento de Cultura colabora coa Fundación de Rosalía para a publicación da revista Follas Novas, que cada ano normalmente colabora un concello. Este ano vamos a colaborar nós. Publicarase o volumen dedicado monográficamente á autora e, acto seguido, aínda non está cerrado o día, outra tradición que teñen é a plantación dunha árbore. A plantación da árbore, como xa digo, non temos o día, pero si temos o lugar. Plantarase no Pazo de Boiáns. E despois tamén vamos a organizar unha viaxe para familias para o día 27 ao Museo de Rosalía. Paralelamente, o persoal do Departamento de Cultura realizou un vídeo para difundir en redes sociais no que veciños de Boiro dan lectura a fragmentos da obra de Rosalía.